Unha das lembranzas que gardo de Enrique, unha anécdota, foi cando un día Xaime Estévez me chama: oye, mira que imos facer imos celebrar o cumpleanos do mestre, quedaramos no bar o bar que chamamos da Cafetería Diamante, e a mí non se me ocurriu outra cousa que compoñerlle unha muiñeira, porque era esa mesma tarde. Así o fixen, a compuxen, imprimina, muiñeira para Enrique, lembro. E cando chegamos ao bar, tomamos un viño e estuvemos ali departindo. E ao final paseille, bueno, saquei o cartafol e Enrique, isto é para ti. Mirou unha, por certo, a escribín en re, en un sistema de re, porque sabía que nos chamábamos tamén Enrique Otero. Era un acérrimo defensor deste sistema de escrita, e cando abriu, é que este home era xenio e figura. Miroume e me di: xa hai unha muiñeira composta para Enrique Otero. A compuxen eu mesmo, muiñeira para o señor Enrique. Claro, quedeime un pouco volao, e logo gardou unha e dixo: bueno, xa verei, xa te direi se me gusta ou non. Ese foi o seu agradecemento. Anos despois me dixo que lle encantara. E tamén, cando foi a última homenaxe na que estivo presente, atrevínme a facer un tema con variacións que toquei con Xosé Manuel Oliveira sobre unha peciña que estaba no seu libro, unha peza moi sinxeliña, Sentimento alalá, e fixen unhas variacións. Bueno, e coñecéndoa, a verdad que iba un pouco asustado de saber a súa reacción. En ese caso teño que dicir que o tío quedou encantado. Este home era, bueno, seguirá sendo na nosa memoria xenio e figura. Creo que son as dúas verbas que mellor o definen. Veña, Enrique, estará sempre connosco.